Ardeu un antigo estaleiro na Barquiña, en San Cosme. O lume afectou a 2 embarcacións, a maquinaria e a parte da estrutura. Os bombeiros do Parque Comarcal Provincial de Boiro foron alertados ás 3:20 desta madrugada dun posible incendio nun antigo estaleiro en a Barquiña, San Cosme, no concello de Outes. Ao chegar ao lugar, a dotación de bombeiros de Boiro confirmou que a edificación onde se prendera o lume era un antigo estaleiro de Ribeira, con estrutura semipechada e de 2 alturas de teito, con caída a unha soa auga superposta. O lume afectou tamén a 2 embarcacións de madeira, maquinaria, ferramentas e parte das vigas e viguetas do teito. No momento da chegada instaláronse 6 mangueiras para extinguir as lapas. Os bombeiros evitaron entrar no inmoble ante o risco de caída dada a debilidade da súa estrutura. O lume foi controlado con prontitude e os bombeiros extinguírono. Posteriormente procederon ao selado de todos os puntos quentes que marcaba a cámara térmica. No operativo contouse co apoio do persoal do GES de Noia para a recollida da liña de extinción. Ata o lugar tamén se desplazou a Garda Civil de Outes.